Queremos denunciar con total claridade que a Consellería volveu negarse a convocar o Comité de Folga, impedindo así un espazo básico de negociación e vulnerando dereitos fundamentais das traballadoras e traballadores. O Goberno galego non pode seguir mirando cara a outro lado, ten a obriga de garantir unha atención primaria forte, con recursos suficientes, con persoal e con condicións laborais dignas. As reivindicacións que están en riba da mesa son coñecidas e perfectamente asumibles. Non a imposición do decreto dos PACs, a necesidade de incrementar o persoal en todas as categorías garantindo equipos completos en todos os centros, a limitación da sobrecarga asistencial establecendo límites claros no número de pacientes por profesional, a mellora das condicións laborais e retributivas recoñecendo o traballo real que se está a desenvolver, a reducción da burocracia e unha mellor organización do sistema que permita centrar a atención no que realmente importa, as persoas, e garantías reais para que a sanidade pública non siga deteriorándose. Non estamos ante un problema menor nin conxuntural, estamos ante un modelo que de non corrixirse pode comprometer seriamente o futuro da atención primaria. E por iso, a resposta dos profesionais hoxe é tamén unha chamada á atención á sociedade, porque sen unha atención primaria forte non hai sanidade pública posible. Desde a CIGA Saúde imos seguir mobilizándonos e exixindo que se abran vías reais de negociación. Non imos aceptar o bloqueo nin a falta de respeto aos dereitos das traballadoras e traballadores, porque hoxe quedou claro que a atención primaria ten voz, e esa voz non se vai calar.